Que solucións proxectades a esta problemática? Bueno, pois a solución que sería ahora mismo sería votar a esta empresa que realmente o que estamos pedindo aquí. Teñen que votala xa, porque non está cumprindo con ningún punto desde que entrou, e a día de hoxe a solución é votala, que o Ayuntamento se faga cargo das súas traballadoras, porque son os traballadores do Concello, e que nos municipalizan. Esa sería a solución, non hai outra. Moitas gracias. Gracias a vos. Que mensaxe lle queredes mandar ás responsables políticas do goberno? Pois o que queremos mandarlle é que a empresa cumpla co que prometeu, que haxa material para poder traballar, como guantes, porque estamos comprando os guantes e pasándolle as facturas á coordinación, que haxa unha seguridade, que haxa os dispositivos para fichar, porque estamos como na prehistoria firmando nun papel e teñen que os usuarios firmarnos conforme que chegamos, non chegamos, non sei, hai un montón de cousas, organización, que paguen o que teñen que pagar, que nos valoren o noso traballo que está sin valorar, o sea, teñen moito que esforzarse para mellorar.